Os maiores de 60 anos teñen unha cita na Pobra o vindeiro 17 de novembro. Será a partir das 2:30 da tarde no Pabillón de Venecia. E ademais dun delicioso xantar poderán disfrutar dunha xornada de festa e baile. Para nós é unha celebración moi importante. A preparamos con moito agarimo, reunímonos unhas 850 persoas que disfrutamos dunha xornada de lecer e de baile, ademais de un bo xantar. Como en todas as celebracións non pode faltar a música, ali estarán a agrupación de gaitas Carabeiros para recibirnos no pabillón e unha vez comamos, pois para amenizar o baile, será a cargo do trío Mar da Vila. Quero aproveitar esta ocasión tamén para agradecer ás empresas locais que nos lle pedimos colaboración todos os anos dentro do Concello e aínda que é moi cedo para poder saber concretamente cantas van a colaborar con nós, sempre temos moi boa acollida, mandanos as cartas a semana pasada e xa estamos tendo respostas afirmativas. Precisamente esa colaboración das empresas patrocinadoras xunto coa achega municipal fai que o prezo da asistencia sexa de tan só 15 euros. As entradas poderánse adquirir na Casa Consistorial entre o 30 de outubro e o 14 de novembro. O horario no que se poden adquirir as entradas é das 9:30 ás 2 da tarde. Compre dicir que se venden indistintamente, sexan da Pobra ou sexan de fora. O que solemos facer habitualmente pois é asignarlles tamén xa un sitio para que o día da comida pois sexa moito máis áxil a entrada, porque como comentou a concelleira son 850 persoas e estamos o persoal do Concello tamén ali ese día para que o desenvolvemento da xornada sexa o mellor posible. Dada a gran afluencia de público, o Concello despregará un operativo de seguridade coa colaboración de Protección Civil e o Servizo de Ambulancias.